Non foi unha combinación de números a que deparou sorte o afortunado gañador, senón unha clave que se lle asigna a cada un dos boletos selados en toda España durante toda a semana. Entre todos, resultou agraciado un que foi validado na Administración número 1 de Ribeira. Faixe un sorteo cas todas as euromillóns selladas para ese sorteo. E só lo tocan en España, o sea, non é polos números é unha clave que dan, xa ven no boleto, entre esas claves sortease e hai un ganador solo, que foi o do €1.000.000 que nos tocou, claro. Polo momento nada se sabe da identidade do gañador, aínda que é probable que se trate dun turista, ante a gran afluencia de visitantes que recibiu nas últimas semanas a capital bermanzá. Nada, non sabemos nada. Por exemplo, da semana pasada, eu penso que pudo ser un turista tranquilamente porque non apareceu nadie. Esta semana, claro, notouse un baixón no turismo, pero pode ser un turista ou pode ser un daqui, non sabemos nada de nada, non sabemos nada. Tamén se o superamos tampouco diríamos. O que si está claro é que a administración que rexenta Joaquín Valeiras é un valor seguro ante a gran cantidade de premios que leva repartidos dende que abrira as súas portas. O Gordo xa nos tocou 5 veces, o Gordo, xa demos unha primitiva tamén de 2 millóns e pico de euros tamén. No, premios por ahora estamos dando bastantes. Incluso a semana pasada demos un co Joker tamén, que é o que está aí posto aí detrás. Ben, non hai queixa.